Eu son Feliciano, fun mariñeiro do Gran Sol. Eu ao Gran Sol botei polo menos uns 10 ou 12 anos. Salíamos daqui deste porto, botábamos un par de días de ruta. Chegábamos ali, largábamos, bueno, depende, había veces que iso depende do patrón. Cando íbamos ao Gran Sol, pescábamos o arraste é vir o aparello pola popa do barco, arrastrando, ben polo fondo do mar. Entón o peixe que vai collendo todo por diante, pois vai entrando no aparello. E aí conservábase no hielo. Botábase abaixo, e nos apartamentos que chamamos nos casilleros, metíase o peixe aí, e íbase botando peixe, botando hielo por riba. E así se conservaba durante 15 días ou 16, bueno, depende como fora a marea, hasta chegar a terra. E depois íbase a vender a Vigo. O tempo de marea, se era no verán, por aí 14, 15 días, 16 como máximo. Ahora no inverno xa se botaba máis. Como había malos tempos e todo iso, pois podía botar 18 días, 19, iso depende. Pior era salir quentiño de ali de dentro do barco e chegar a cubierta, ainda non abrir a porta, e chegar o primeiro recebimento que levaba xa era un remullazo na cara xa. Iso xa era o primeiro. Había veces que botabas 2 ou 3 días sin poder traballar, e aguantando aí, temporal. Medo, claro, se sentía, porque a mellor viña un golpe de mar, e mentre non nos mirábamos uns aos outros, non sabías se estabas no mar, se estabas, porque andabas no medio da agua, como se estabas no barco. Contar o noso aquí é unha cousa, pero estar ali é outra. O sol, a chuva, a neve, mas o que caíra por riba. Temos botado noites inteiras que ainda neve por riba nosa, e cando ibas a mirar o chaquetón, xa pesaba outro tanto do que era. Traíase non sei cantos kilos ao lombo. No mar xa te digo eu que non pior que oficio que ese, que do arraste, non hai ningún. Bueno, no ano 73, nunha ocasión, pois, un amigo levou a gaita para o mar, e bueno, e cando tiñamos tempo, pois, el tocaba a gaita, pero claro, non tiñamos tambor nin bombo. E o tambor fixámoslo dunha lata de membrillo. E o bombo era a porta dun camarote. E así gravamos, e a noite pasamos a Nochebuena ali, e a noite de Nochebuena, e fixemos unha pequeniña festa, fomos para arriba, para o puente, ali estivemos toda a noite, tocando a gaita, hasta a mañán. E bueno, aí foi cando se gravou a cinta esa. Cuidado con esa cinta, que iso é un documental, isto é que hai que dar parte dela. Bueno, de aí foi onde saliu a historia toda esa dos geiteiros do mar. Mi má, había veces cando estabas no puente, che viña aqueles mundos de Dios, e dicía, zafaremos desta, non zafaremos, o barco metido por debaixo do mar, como se fora un submarino igual. Brum, levantaba o mar todo para arriba. Se pudera dar marcha atrás e repetir iso, se pudera zafarme por outro lado, iso non repetía. Non, nunca en la vida. Non.